Benvidas a un novo programa de GZ Música. Estamos aquí en agosto, en pleno brao, mais temos un día de néboa. Isto é o que vos traemos hoxe. Fomos ao asalto ao castelo. Ali estivemos con Igmig e co diluvio das Tanxugueiras. Lume! Igmig volven ao escenario despois duns anos de parada. O noso compa Daniel estuvo con eles no Asalto ao Castelo de Vimianzo. Quedades con eles. Ola, estamos en Vimianzo, no Asalto ao Castelo. Estamos aquí co Petete, Mig, Ig e Mailo Paulo. Eles son Ig Mig, que veñen tocar aquí na xornada forte no día do asalto. E claro, que tal? Bueno, que prestouvos o concerto, Mig, que contan? Maravilloso, maravilloso. Disfrutamos moitísimo, a xente está con ganas de festa, entón así é máis fácil para nós. Ben, para nós tamén é a primeira vez que vos mirábamos en directo, a verdade, nunca nos cadrara. A verdade é que non, estivemos buscando un pouco de información por internet a ver o estilo que facía Igmig e puña inclasificable e tal, non? Despois de ver o concerto, a verdade é que tocades mogollón de paus, non? Para a xente que non coñece a Igmig, como lle contamos? Que o que facedes? Que fai Igmig? Pregunta boa, Sí, é como a pregunta do millón, porque eso non sabemos ni nós, pero bueno, a ver, non sei que somos unha mistura de moitísimas cousas, bueno, un pouco así tópico, pero bueno, de música electrónica, música étnica, música clásica, música contemporánea, rock, punk, non sei, e entón todo eso é unha especie de cóctel, e despois nos mola bailar, divertirnos e sí, un pouco como ser bastante libres, non? O sea, facemos, sí, improvisamos tamén moito, sabes, o sea, sí, un pouco como unha ramboia, así. Porque cada concerto non é exactamente igual, o sea, a improvisación ten bastante peso nos directos que facedes. Sí, de repente acabamos un tema e según como vaya acabando, pues bueno, nos vale tamén para facer transicións e de repente sale un e se pone a facer non sei que, e eso me parece que é un dos nosos puntos fortes tamén. Coa firma digital vaime fenomenal, antes íame fatal, agora nin tan mal, seguridade social, son peixe avisal, tamén a trimestral, Australia. Australia! Australia! Moi ben, xa vos decíamos, buscando por internet, bueno, sabedes que nas redes agora é moi típico cando hai unha información dun grupo, por exemplo, que aparece despois rebotada en varias páxinas. Falando de vos, decían que tamén bebedes do serialismo da música clásica do século XX. Aparece iso, eu fun buscar o serialismo a ver que era, a ver se o entendín ben, a veces me corrixir. O tema é que no sistema de notas musicais, cada nota, aparte de ter, bueno, por ser unha nota diferente, ten unha duración ou un timbre distinto, non? Cando se compón, entendino ben? Eso empregádelo, sí, Sí, bueno, en este último disco que estamos presentando ahora non estamos, pero hai algún tema por aí que sí que leva esa historia, sí. Moi ben. De feito, bueno, claro, todo isto surde da experimentación desde o 2000, creo, que empezamos a experimentar Nacho e eu, e fixemos como un montón de cousas que desembocaron este grupo, pero polo medio hai máis historias distintas. En colectivos de arte, hai tal, e con artistas, todo o tema de arte sonoro, instalacións, todo o tema un pouco da electrónica, sensores e tal. Todo o serialismo tamén unha maneira un pouco, o sea, aparte do estrictamente serialista, é un concepto, unha maneira de facer, non? Tamén, unha maneira de facer que vas un pouco como traballando en pequenas células e que vas como desenvolvendo todo, bueno, a ver, tampouco que chega tocando incluso outros paus, o sea, que decir, tocando outras manifestacións artísticas, non? Sí, claro, traballamos moito durante moitos anos con pintores, con escultores e con artistas sonoros. E entón, bueno, todo eso pues, é unha mistura que estamos aí.
e bueno, aunque nosa esencia é bastante punky, creo. Claro, que guai, misturar o punky con esta historia é super potente. E decías mi que estades presentando, o sea, que estades cun disco, pero é ainda o que tiñades do 2018 ou xa estades co traballo novo? No, estamos con un traballo novo. Vale, Sí. vale, pero xa está publicado. No, todavía non. Ben, No, ben. xa contamos no concerto, que estábamos facendo así un pouco revés, un pouco, bueno, experimentar tamén con esa forma de sacar discos, xa non sacar un disco, sino, bueno, ver como funcionan os temas en directo. O disco o temos casi grabado, está grabadas as bases e todo iso, pero bueno, tamén ir probando en directo como funciona e quizá modificar algo, bueno, sí, e despois deixar o resultado como fetiche, non? Como Sí, un pouco o proceso inverso que do que fan outros grupos, ainda que non sodes, hai máis peña que fai así, Sonoro Masín, por exemplo, tamén a traballar así, parece unha maneira lógica de facer. Sí, o sea, noso objetivo era crear un concerto. O sea, vamos a crear un concerto para salir a un palco aí e a un rollo que nos mole. E durante ese proceso sí, fomos grabando tamén e tal, pero bueno, eso o disco como despois. O sea, o que nos interesa agora é ter un directo potente e facer un pouco máis. Estamos comezando así, ainda agora, e bueno, eu creo que ainda nos queda un poquinho de tal, pero vai ben, que sí. O sea, porque hai temas que son un pouco complicados e a xente, bueno, responde moi ben, vamos, nos estamos super contentos. Sanjenjo, Canido, Corujo, Buey Muerto, Mujía, Cuercubión, Laje, Vimianzo, Hostia, Camaritas, C, Carnueta, Santiago, Orense, La Coruña, súper bien. Saturday night, never drink a Coca-Cola. I never wanna keep you, give me, it's alright. A ver, o concerto, a verdade é que sí, a xente estaba super metida no concerto, nos gustou nos mogollón. E tamén levades un tempiño parados, ou non? Non houve algún cambio no grupo e volvedes agora? Contanos un pouco iso como foi. Sí, paramos justo antes da pandemia, fomos aí como previsores da hecatombe, non? E nada, o batería que estaba antes, bueno, el seguiu o seu camiño, noso, e nada, se uniron o grupo Paulo Silva na batería e Petete con su gracia e salero. Petete toca de todo, toca teclado, toca trompeta, toca guitarra se fai falta, baixo, sí. Si, outra cosa que me sorprendeu no concerto, iso foi, non sei como ir, pero cando cantades todos, facedes unha especie como de un paratemas que había como unha especie, non sei se chama polifonía ou non, cantando unha persoa unha voz, outra, era unha voz super aguda, vos tima, eso é algo que xa non se mira moito por aí, quero dicir, non é algo típico dun concerto punk ou tal, non é? Vos metedes tamén. Sí, esos anacos normalmente son improvisados, sí. Bueno, en este disco concretamente quisemos darlle a parte vocal un peso máis, sobre todo por Petete, tamén Paulo, que canta increíblemente tamén, o que pasa, bueno, agora estás un pouco pelín tocado e tal, pero bueno, xa cando te cures, e entón as 4 voces así o tempo, eso, o sea, para non ser un cambio bastante con respecto ao anterior disco. E eso creo que está guai tamén. Ben, pois, máis nada, non sei se queredes engadir vos algo máis, senón... Perfecto, moitas gracias, porque personalmente, eu son seguidor de GZ Música e mola que haya puxanza musical. Nada, pois graciñas a vos, máis nada, quedamos aquí, seguimos en Vimianzo. Unha apertiña, chao. Marcho para a selva, tras de min veñen os gaiteiros e a banda. Marcho para a selva, atrás de min veñen os gaiteiros e a banda. Marcho para a selva, e atrás de min veñen os gaiteiros e a banda. Marcho para a selva, e atrás de min veñen os gaiteiros e a banda. E eu cruzo o río. E eu cruzo o río e eles quedan no sitio. Vanse abrindo en ringleira ao longo
a banda, marche para a selva. E atrás de mí veñen os gaiteiros e a banda, marcho para a selva. Atrás de mí veñen os gaiteiros e a banda, marcho para a selva. Atrás de mí veñen os gaiteiros e a banda, e eu cruzo o río. Eu teño curas e teño monjas e teño todo o que me dé a gana. Ahora teño medo de que mi sacro sable, porque ela é unha raza simple. Porque sí, é así. Dime nada más, dime, ¿y cómo te chamas? Muy ben. Porque eu, a ver, bueno, algo, corazón negro, pero algo negro de verdad. Sí, sobre todo, y hago desde siempre. Porque sí, é así. Porque sí, é así. Porque sí, é así. Porque sí, é así. Marcho para a selva, marcho para a selva, marcho para a selva, marcho para a selva, marcho para a selva. E atrás de mí veñen os gaiteiros e a banda, marcho para a selva. E atrás de mí veñen os gaiteiros e a banda, marcho para a selva. Atrás de mí veñen os gaiteiros e a banda, marcho para a selva. E atrás de mí veñen os gaiteiros e a banda, e eu cruzo o río. Atrás de mí veñen os gaiteiros e a banda, e eu cruzo o río. Pois Daniel sigue polo asalto. Desta volta con Tanxugueiras. Imos ver como lles foi este ano de xira do novo disco, Diluvio.
Ola, pois sí, estamos aquí con Sabela, e máis con Aida, de Tansugueiras, eu penso que non precisa moita presentación. Veñen o Asalto Castelo, non sei se é a primeira vez que vides, Sabela, a primeira vez o Asalto? Non? Sí, o Asalto sí, a Vimianzo non, pero o Asalto é a primeira vez que vimos, é verdade que estamos contentísimas, porque din que se monta aquí unha festa brutal. Ten pinta, para nós tamén é a primeira vez, a verdade, bueno, a ver, a cousa pinta ben. E non é a primeira vez aquí, dicía Sabela, xa tes estado con Tansugueiras aquí? Sí, estivemos nunha foliada que se chama Muñada de Vimianzo, creo que é, e aí estivemos, pois, co segundo disco, con Tansugueiras. Non, co primeiro, perdón, con Tansugueiras, co primeiro. Vimianzo, aquí. Cando se cancelara a primeira vez. Tanto non me acordo. É que son tantos sitios, a ver. Parece cando hubo moitísimo vento. Ai, sí, é verdad. Tuvemos segunda vez, Sí, sí. e tocábamos tamén con Diluvio, con o noso CD, co último, o ano pasado, pero cancelárase porque había moito vento, moita chuvia, e volvemos. O sea, volvimos logo de cancelarse, O sea, é a terceira vez. É a terceira vez, sí. Es que hai dalíase con... Ben, precisamente Diluvio é o último disco que tedes, do 22. Tocastes mogollón o ano pasado ese disco, tanto en Galicia como por fora, que tal? Bueno, as reproduccións en Spotify son brutais, que decir, funcionou moi ben, non? Sí, a verdade é que non podemos queixarnos, porque non solamente aquí en Galicia, que temos moitísimo apoio e é donde nace Tansugueiras e donde bebe a música tradicional, pero fora, a verdade é que temos moitísimo cariño, a xente canta en galego, o sea, brutal. En cada sitio que vamos por fora de Galicia é cheo absoluto. Claro, iso vai moi ben por repugnantes que din que non, en galego non, está ben, pero claro, limita e tal, non limita tanto, non hai. É a pregunta de sempre, non? Sí, a nos non nos limita para nada, incluso as nosas redes sociais están íntegramente en galego, funcionamos así, hai a xente que nos sigue pois pon moito empeño, por exemplo, nas redes sociais para entendernos, e eu penso que poñendo ganas, nós seguimos a grupos de música catalá, por exemplo, e desde fai moitos anos, e non nos costa para nada, entón eu creo que a linguaxe universal é a música e a lingua, pois, dá igual en que cantes, a verdade. Ben, o último tema que sacaste é Aire, se non me engano. É adiante o disco novo, vai haber disco novo así po 23, ou é hora ides sacar así algún sinxelo, despois o disco xa se mirará? Non vai haber disco novo po 23, porque sacamos un disco po 22, hai que rendilo, pero como non podemos parar de facer cousas, pois entonces sí que estamos facendo singles así soltos, pero non é un adianto a un disco. Moi ben. E despois, os videoclips, xa de sempre, están super traballados, vamos, quero dicir, xa hai anos que casi ten que ir Protección Civil da estrada ali, cando arde un coche, de sempre, pero últimamente xa é un nivel espectacular, non? Sempre apoiades, o sea, queredes, poñedes moito peso na parte audiovisual do traballo, verdade? Sí, nós pensamos que a estética nun proxecto como Tansugueiras, bueno, calquer proxecto é moi importante, sobre todo a día de hoxe, que a imaxe a primeira vista é tan importante e queremos levála ao día, ser modernas, ser contemporáneas, e todo isto é gracias tamén aos nosos amigos e compañeiros de Trez Amarillo que fan esas obras de arte e debemoslle moito. Iba a preguntarvos, porque precisamente apostades por xente da casa, Trece Amarillo son, a parte do Morrazo, se non me engano incluso, que tal, no? Traballar con xente, bueno, é máis próximo para vos, igual, non que traballar con unha produtora de fora, igual non vos entendía tan ben a hora de facer o que buscades, ou por que tirades polo
bueno, o audiovisual de aquí. Unha, por comodidade. Dúas, porque queremos demostrar que a xente que está aquí en Galicia ten a mesma calidad que xente que é fora de Galicia. E tres, porque empezamos con eles e nos entendemos moi ben. Pisándoles en sentir o pedal, a cruzo ando en marchas. Pisándoles en sentir o pedal, a cruzo ando en marchas. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy. La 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 la, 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 la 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 la, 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 la
Se toca la pandereta que luego a Madrid, se toca la pandereta que luego a Madrid, se toca la pandereta que luego a Madrid, tamén se face la burla do que fai de min. Se queredes engadir algo máis, temos que deixar as que teña que probar e subir o escenario, non sei se queredes decir algo máis ou se non, pois... Pois que a xente que ven aquí ao noso concerto do Salto Castelo de Vimianzo, que o pase moi ben, que vamos a dar moita tralla e que aparte tiñamos moitísimas ganas porque xa tocamos no Salto Castelo, bueno, o de Moeche. Sei que hai moito compañerismo e son moi colegas e sempre nos falaba moi ben desta festa e xa aquí estamos, por fin. Pois xa mirades, asaltaron Moeche, asaltaron o mundo inteiro, ou se toca asaltar Vimianzo, as Tanxugueiras. Veña, chao, chao. Gorda, moreniña de pel blanca ou ben planiña por todas as miñas curvas. Mando eu son a guía. Mando eu son a guía. Ya la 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 la, ya la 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 la. Ay, ya la la la. De todas las formas, nena, de todas son bonitas. De todas las formas, nena, de todas son bonitas. Miña nai así me deu, vivo tranquila, verdade. Eu non teño etiquetas, se non lles gusta que querrá bien, que querrá bien, que querrá bien. Ay, la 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 la.
García en sí rodéase de grandes nomes do hip hop internacional para o seu novo clip. Roldán, Russo en sí, Exorisas e Xulio Maloa de Nativa xunto de Ordes en Auga Ardiente. Conexión Galiza-Angola, La Habana. Galicia, Mozambique, La Habana, tirándolo pa'lante con raíces cubanas. Óyeme, barrio lo agradece y el mundo le descarga. Escucha, orgullo de cubano con gallego africano. Se unieron 3 hermanos en este son milenario. DJ Case con la base pone toque de mago para cerrar este rumbón con todos los puños en alto. Ey, de la calle aprendizaje hicimos una escuela para deshogar con música todas las penas. Mi abuela me decía, tú no te preocupes, a lo tuyo ponle fe que nada lo derrumbe. Y mira si tenías razón mi abuela, que hoy estoy aquí con mis 2 brothers disfrutando de la gran escena, hey, de los 90 con sonido underground. Estos guerreros en el camino están probados. Aguardiente, estamos bautizados, el barrio se ha colado, no mires pa' otro lado, porque esto no se ha acabado. Aguardiente, estamos bautizados, el barrio se ha colado, no mires pa' otro lado, porque esto no se ha acabado. No veanos, xa non xogábamos os marcianos que Game Boy. Comezábamos a interesarnos máis pola Playboy, escoitando a Snow e Chris Cross, dando a volta os pantalóns. Comezou a miña vida de b-boy, a timidez do asmático expandida en globo aerostático en formato de rap. Mediados dos 90, un rapeiro suizo en italiano toca nun garito de Ordes e a peña fai clap, clap. E inicia la seccione con la coleccione. 12 anos, collo micro por primeira vez en escena, hermanos. 13 anos, deixo fluir a tinta, o primeiro da miña quinta. E agora estou aquí, a lo cubano, con Russo MC e DJ Jace, afrohispano, a ritmo mozambicano. Xulio Maloa comeza coa frase: Chamaye, Cuba, chamaye, Moçambique, chamaye, Galiza, ao ritmo das vozes do passado. Chamaye, Cuba, chamaye, Moçambique, chamaye, Galiza, ao ritmo das vozes do passado. A gaivota que a mensagem se levou. Agora já sabemos quem boas mãos chegou. Nota que dizia não estás sozinho. No outro lado te estão ouvindo. A brincadeira na beira do mar, lá na lama sem medo a se sujar. O som da lenha toda noite. Oh, minha sorte seria algum dia voltar. Olha como amanhece, moleque no compasse. Jogo limpo foi a base, bolar de saco trouxe. Mano fogo até hoje, sentimento revoltoso. O som do eco do mundo, Garcia, Russo e Jace. Estrelas fugazes, da Bahia até as rias. Axé, axé, línguas ceibes. Só quis caminho puro de igual